Opa, xentiña da boa! Que, como andamos hoxe? Traio unha receita hoxe espectacular, carayuda, riquísima, moi boa. Ademais coñecida, porque que non coñezo o raxo. A ver, o raxo de porco con patacas. Mi madriña querida, anda que non comechedes por aí adiante raxo. Por aí adiante nas casas e demais, pero eu creo que non hai tapería, case en Galicia, que non ten unha ración de raxo na súa carta. Bueno, pois, imos a facer hoxe un xeito un pouquiño diferente. Con unhas plantas que a min máis me gusta. Ademais, non o digo, que enseguides o programa o sabedes, que eu son un flipao. Eu non, a miña familia en xeral somos flipaos das mostazas. E o que non sabía moita xente é que aquí en Galicia temos mostaza. Temos a planta de mostaza, ademais, en dúas vertientes, non? En dous xeitos, en folla, e máis outro tipo... Bueno, non me vou enrollar, porque para iso temos a Rafa Durán, que é o máquina, é o buscador de historias, é o buscador de produtos. Vamos a adiantar. Mirade, con isto, imos facer un caldiño de verduras, ben feitiño, para hidratar este cuscús. E un pouquinho de manteiga. Non sei se usar toda, vou usar cada vez menos manteiga, porque xa fixemos un par de veces cuscús, xa dixen a forma como se facía oficial de facer o cuscús, pero a min, na miña casa, en vez de manteiga, a verdade é que uso aceite de oliva virxen extra. Non por nada, é a costume, é por isto de que, bueno, pois intentas tamén cuidarte un pouquiño da túa saúde e máis dos teus. Eso non quere dicir que non sexa saludable ni nada por o estilo, Cuidado, todo en súa xusta medida é saludable. Todo. Con este cuscús imos facer unha cousiña. Hai algo que ten un sabor moi especial, que é o pemento asado. Non imos a asar o pemento, o que imos a facer vamos a intentar facer unha especie de espaguetes de pemento, que torren todos esos espaguetes, que torren todos os bordiños, e que ese sabor que vai quedar do pemento e do aceite resultante de facer eses espaguetes asados de pemento, transmitilo aquí, aos cuscús. Queremos facer con isto algo moi especial, moi rico. Con estas 4 cousas, Lembrade que isto é un caldo. O raxo, que xa teño picado, con 2 dentes de allo, non ten nada. Lume, chisco de aceite de oliva e leña, caña e amazo. E enseguida, como facemos nas nosas casas, hai xente que lle bota máis aceite, outros que lle bota menos aceite, eu o xusto. Ou eso que creo. E, para darlle a voltiña a este raxo e facelo un pouquiño especial de un xeito que a min volveme loco, vai a ser con mostaza, con esas follas de mostaza. E para iso precisamos do mellor, de Rafa Durán. Chamamos por el. Rafa, amigo. Oído na horta, chef, por suposto. Claro que sí, o reporteiro recadeiro sempre disposto para servirte. Se queres mostaza, eu levoche mostaza. E para iso viñemos a horta de Dubra, en Cacheiras, que din que ten boa mostaza. Os galos cantan e eu teño un tractor amarillo. Xoanqui, preséntoche a José. Que tal, José? Ben. Aí está Xoanqui, que nos está a seguir, que hoxe di que quere mostaza. Ti tes mostaza? Pois temos aquí mostaza. Iso me dixeron. Mostaza e moitas cousas máis, non? E moitos máis, sí. Aquí, como se chama a vosa explotación? A horta de Dubra. Dixen ben, non do Dubra. Sí, Horta de Dubra, de Dubra, en Cacheiras. En Horta Cacheiras. de Dubra. E teñen produto ecolóxico, comeza a chover, porque estamos na rúa, estamos no campo e o que hai. Tes mostaza? Sí. E isto é a mostaza? Esta é a mostaza riza. Podes coller, como se colle? Arríncase así? Así, un cachido dunha folla. Isto é a mostaza? Sí. Claro, é que nós creo que a maioría da xente coñece a mostaza pois de color amarelo, unha salsa, non? Ou incluso esa antiga que de puntiños de sementes. Xusto. Pero este é a folla da mostaza. Esta é a folla da mostaza. Esta é a mostaza riza, pois tamén a temos lisa. Vale. E isto que se fai? Comese así ou...? Nos isto usámolo para ensaladas, para mezclums, e despois nas grandes cociñas usano para aceite de mostaza. E como che deu por comezar a cultivar mostaza? Pois pidíronos nos restaurantes e, bueno, pois traballando con eles un pouquiño, aí empezamos coa mostaza. E dáse ben aquí, Cacheiras? Sí, moi ben. Sí.
Pola humidade, o mellor, pola... É pola nosa terra. Nosa terra fai que, bueno, temos de todo e dáse ben todo. Claro. José, e nós viñemos ata aquí porque queremos esta mostaza, pero se hai alguén que queira vir ou que queira facerse con esta mostaza, que ten que facer? Pois nada, mándanos un WhatsApp ou ven vos recoller a horta e o levamos a domicilio. Traballades por WhatsApp? Sí, porque é Anda. máis cómodo, máis fácil, a xente agora hoxe en día está toda actualizada, entonces... Porque vos traballades co produto kilómetro cero que se chama, Sí. non? A xente ou ven aquí Ou ven aquí ou por cuestións de traballo, eso sí, acerca a casa. e lo levades vos. Sí. Anda, amigo, vale. E receitas que me podes decir que a mostaza, aparte, que ti probaxela xa por aí neses restaurantes ou non? Non, aí nese restaurante nos provei. Eu non sei que irá facer Xoanqui con esta mostaza. Por certo, váleche así, en follas? Vale perfectamente, amigo. Vale, perfecto. Pois nada, que chas mandamos. José, graciñas, vale? Gracias a vos. Aí che vai, vou probala. Está dulce. Pica. Pero se está boa, Está moi boa. Eu proveina por primeira vez non fai moito. Fai un par de anos así, Beatriz Herráiz, cando tiña o augamar en Carril, regaloume unhas follas de mostaza e quedei alucinado do río. O primeiro que fixen ao chegar a casa, bueno, o primeiro, esa mesma noite, foi prepararme unha hamburguesa. Me fixen unha hamburguesa, collín as dúas follas de mostaza, puxen aí, e de verdad que foi das cousas máis ricas. A mostaza esta, a de folla, a que imos a preparar hoxe, porque esta, a rizada, si que os usa máis en ensalada. Esta tamén, así cruda directamente, está espectacular. De feito, eu creo que é como mellor está, en cru. Pero vamos a traballar con ela e vamos a incorporala a ese raxo. Moi ben, deixámonos de lerias e comezamos por un caldiño de verdura. Moi ben, sabedes que eu o caldiño de verdura non o concibo sin rustrir previamente a verduriña. E o que imos a facer, sacarlle o sabor á verduriña. Primeiro, ca cebola. Vou buscar, antes de nada, este cunco, aquí teño os dous, para o lixo. Non ando o lixo por aí esparcido, nin abrindo, nin pechando os caixós do lixo e demais, non? Aquí nos vale todo xa, desta cebola, todo. Vai todo para dentro. Ademais, ainda que quede un pouquiño así bruto, como vamos a traballar con ela, pois mellor. Ben. Con que facemos un caldo de verdura? Pois casi co que teñamos. Sí que non pode ser, porque moitas veces, sobre todo nos caldos, non? Eu os caldos de verduras e tal, fajo co que teño na neveira, non? Ou as cremas de verduras e tal, tampouco non? Non pode ser un vertedeiro do que temos na nevera, hai que ser un pouquiño lóxicos. Pero prácticamente pode ir embarcando calquera verdura. As cenorias, que as teño lavadiñas, moi lavadiñas. Xa vos comentei, creo que algunha vez. Bueno, as cenorias, como mellor se conservan na neveira, eu o que fajo é lavalas, metelas debaixo da villa, lavoas ben, e despois sí que é certo que as meto dentro dunha bolsa. Consérvanse mellor as cenorias dentro dunha bolsa, no fondo da neveira, no fondo do coixón. Tardan máis días en secarse, en poñerse malas. Pero sempre teño manía de lavar as cousas cando chegan a casa, antes de metelas na neveira. E despois, sempre pasas pola villa, temos unhas xudías verdes. Tamén, para dentro. E, por suposto, que non pode faltar para mí nun caldiño de verduras é o allo porro e o perixel. O perixel, prácticamente, en calquera caldo. Tanto de carne como de peixe, pero no de peixe especialmente, non pode faltar, Encántame. Son destas ervas que agora decimos, perixel, como se non, como leva toda a vida con nós, pois xa non lle damos importancia, pois xa estamos de perixel e tal. Veña, hombre. Se o temos aí, o agradecido que foi con nós, eu creo que
Eu o primeiro que fixen cando me fun de casa, cando me emancipei, non? Con 22 anos ou así. Fun para un piso. Vou a lavar un pouquiño isto, Para un piso. Fun para un fallado. Porque era non era nin un piso, nin un ático, nin nada, era un fallado. Sen móveis, inventeime os móveis e demais. E o primeiro que fixen todo, tiña claraboias todas as habitacións. E o primeiro que fixen foi coller unhas macetiñas e plantar as miñas ervas. E o perixel si que era o que menos atención precisaba, salía perixel a punta para dali. O ceboliño xa tardaba un pouquiño máis. Que máis plantara, non me acordo xa. Non me acordo, tiña 3 ou 4 macetas, era así. Foi no 94 serían, por aí. Por aí, máis ou menos, retiramos xa estas cousiñas fora. Sal. Ben. O trapo, Ameixeiras, onde o tes o trapo? Onde tes os trapos? Santi, lángarme un trapo dai, por favor, anda. Aquí está, nada, xa o teño, xa me parecía a mí que este rapaz me tiña os trapos. Sí, señor, aquí están. Fáltame na cadeira. Agora sí, agora xa estou completo. Culler de pau. E aí vai. Tendes o ollo aquí. Sacamos os arumes, os arrecendos. A cousa rica. Pouquiño de pimenta. Ben, vedelo labor, non? Vedes como comeza ese fondiño, comeza a haber cousiñas aí. Esos son os azúcares das verduras, o que nos dá todo ese sabor. Facede isto, porfa, non deixedes de facelo, probádeo polo menos. Amén. Que ben, que rico. Vale. De aquí salen uns cuscús eses, pero sobrame caldo tamén para facer máis cousas, De aquí salen moitísimas cousas. Bueno, me acompañades a pie ou me esperades aquí? Vou coller auga. Gústame. Sí, listo, xa o temos. Xa o temos, sí, señor. Imos aló. Auga quente. Aí está. Temos cantidade suficiente de verdura aquí para a metade da tarteira. Algo máis. A metade da pota. Por que comento isto? Para que tamén teñades en conta, cando fagades un caldo, a proporción que lle metedes ao caldo. E vos comentar unha cousa antes que vemo agora. Non é a primeira vez que fago un caldo de verdura. Isto os veganos e vegetarianos tapados os oídos. Que vai por outro lado. E quero darlle un toque, non sei, afumado. Un toque así rico e tal, non? A parte da verdura, pois, o que sei, para atraer un pouco máis, para xeneralizar un pouquiño máis o padal, porque, repito, o padal edúcase desde que somos pequeniños. Hai que ir comendo unha cousiña, outra, para chegar, e despois, cando cheguemos a madurez, poder disfrutar de todo tipo de alimentos, de todo tipo de texturas. Forma parte, edúcase igual que calquera outra, pois, ca educación xeral. É dicir, non podemos deixar nunca de probar as cousas, non? De intentar facer as cousas, porque son vivencias que van quedando aquí, e son referencias para futuras probas. Bueno, non me enrollo. A veces, o que fago é coller 2 ou 3 liscos de chourizo. De feito, teño sempre algún chourizo no conxelador, entón quito esos liscos e froto todo, deixo que deixe un pouquiño de grasiña polo fondo antes de botar as verduras. Cambio conto.
tocas ese, dice, isto parece que ten afumado, parece que ten... A xente di, botaxe de pimento doce, pimento picante, non? E o chourizo. Que era moi rico, Despois, retiras e listo. Bueno, temos aquí o cuscús. Que até que teñamos o caldo, vou no tapar, xa está salgado. E aí, que ferva o allo, e máis o raxo. Onde facemos o raxo? Nunha tarteira. Onde facemos o raxo? Caeume aí a tapa da tarteira para atrás. Teño a na tarteira ou no wok? Que me decides? Veña, vai no wok. Aí está. Se non o tedes, unha tarteira, Sabedes que dubido hasta eu? Fondo de aceite. Allo. En liscos, en anacos, gústame que isto, vamos a meterlle aquí potencia. Gústame que torre ben por fora, que quede ben torradiño, non? Se metemos en liscos ou en anacos, que vai pasar co allo? Pois que nos vai a torrar, vaise queimar. Polo tanto, vai así, con pel e tona. Vai a precisar e vai a soltar suficientes. O único que temos que facer para que solte os xugos, os seus xuguiños, e que nos dé sabor a este raxo, é así, machacar un pouquiño, e xa o temos. Agora xa non hai peligro de que haya unha sobrecocción do allo e, polo tanto, nos amargue e nos fastidie o prato. Moi ben, como non prenda, mal imos. A traballar un pouquiño. Vale. 8 e 9. Moi ben. E de paso, bueno, vou traindo isto para acá, pouco a pouco, imos facendo as cousas. Isto o vou a deixar, e así de pimento, a me de chegar. Así a de chegar. Fora. Eso vai collendo temperatura, isto ímolo a abrir, así, quitarlle o nervio. Ben, vedes, así, e así. Moi ben, agora sí, xa o temos, aquí non nos apartamos. Para adentro. Veña. Quieto, quieto. Sen meter a cullera aí, sen facer nada, sin tocar, sino con isto comeza a botar os seus xugos e en vez de frixir, o que facemos é cocelo. Agora seguramente se estará pegando a baixo. É aceiro inoxidable, probablemente enganche. Non me preocupedes, non pasa nada. Paciencia. Imos de baixando e, por suposto, sal e pimenta. Que non falte. Agora sí. Vale. Quieto, non movemos. Moita xente que fai, para que non se lle pegue, non se lle que se agobia, veña aceite. Non pode ser, todo o contrario, en vez de aceite, auga. Cando traballamos así con wok e con altas temperaturas, é mellor que auga, caldo. E con altas temperaturas, non fagades iso nunca. É ideal que lle metades un pouquiño de feito para desgrasar isto, é o que precisamos. Isto é unha maravilla, unha auténtica maravilla. O que hai aquí abaixo. Seguimos a tope? Sí, seguimos a tope. Vale, seguimos en tocar. E mentres, cun ollo aquí e outro aquí. Facemos así, mirade, vedes estes lisquiños? Así. Moi finiño, queremos que torre. Isto non vai ser para encher o estómago, é para darlle sabor a ese cuscús e máis ao raxo.
Vedes? Así. Se tedes unha mandolina, eu a teño aí. A verdade é que a preparei para sacale demais, pero como moita xente non a ten... Bueno, a onde vas? Quieto. Que vas para aí? Vale. Vemos isto, vedes que queda eso aí, verdad? Onde teño o cazo? Aquí. Mirade. Isto que hai aí, o caldiño de verdura. Mirad a salsiña que forma aquí. Non vos preocupedes, vai seguir frixindo, si isto vai evaporar. Isto é o rico. Así colle toda esta tona, todo esta cor, que non me digades que non é máis que apetecible, Témolo. Fantastic. Como me mola. Se estades aquí hai un arrecendo brutal. Máis rico, joder. Está brandiña xa a carne boa, Mira, ca madeira, como a partimos. Pois xa está. E agora é o momento de incorporar a mostaza. Collemos as follas de mostaza, agora que xa o temos listo, e para dentro con ela. Eso é, 2 voltas. Ben, baixamos un punto, volvemos a desglasar e listo. Non toquedes a nada máis. Aí está. Unha pouquinha máis. Aí as gafas. Xa están curadas. Ando a morcar as toalliñas esas, que a mascarilla, Dios mío, como se me poñen. Bueno, aquí buscamos o punto. Vedes o que está a pasar aquí, verdad? Mira, a outra era para unha ensalada, pero voulle botar unha pouquiña tamén. Porque me dá gana. Porque encanta a mostaza. Que boa. Aí está. Temos aquí un sabor, muchachos, mi madriño. Aí o temos. Vale, témolo, non vou parar de cocer. O que queda agora aquí de salsiña, vedes? Isto imos agradecer despois no empratado para botar por enriba dos cuscús. Reservamos. E agora, o único que temos que facer é esperarme un chisquiño, que é o chisco dun ollo, a que é o remate de picar o pemento vermello e mesturar a mesma cantidade de cuscús ca mesma cantidade de caldo. E nos vemos agora, o chisco dun ollo. Ata agora. Temos o pemento sacando o seu arrecendo. Que rico, por favor. Que bom. Pouquiño de sal. Enfriámoslo un pouco ao fondo, con caldo quente, con auga, pero como teño caldo, aí vai. Isto é o guai do wok. As altas temperaturas que pilla, iso é. Vale. Que bom. Ben, e agora, aquí, baixamos. Para asegurarnos. Para que puxen a cociña feita. Isto salta por todos os lados. Mirade, un garfo.
50%, collín o caldo, o único que fixen foi botarlle a mesma cantidade que teña medido dun cunco de caldo aquí, tapeino con papel alba para que se hidrate ben, e aquí abrimos o cuscús. Vedes como vai saindo todo? Que rico. Eu fago moitísimo. E que tan doado de facer. É tan socorrido para acompañar uns huevos fritos. Incluso que sei cantidad de cousas. Na casa, desde logo, 1 ou 2 veces a semana para a cea, para os cativos, cae. Seguro. Agora é o momento de botarlle un pouquiño de manteiga, se queremos. Ou neste caso non lle vou botar nin manteiga, dixen que al manteiga ou aceite de oliva, pero exceptuando agora, porque agora o que queremos é que este cuscús colla este sabor, os dos pementos, así asadiños. Con este pouquiño de aceite que vai sobrado de sabor. Facedeo, por favor. Está moi, moi, moi bo. Iso é. E o único que me queda agora é empratar. Vémonos aí. É un chisco dun ollo, nada máis. Non vos levantedes do sofá, por favor. Ata agora. Facemos un caldo de verduras co que hidrataremos o cuscús por cantidades iguais. Nunha tixola ou wok salteamos o raxo salpementado. Cando estea listo, engadimos as follas de mostaza e cocemos 2 minutos máis. Na mesma tixola marcamos as tiras de pemento e desglasamos o fondo con 4 culleradas de caldo de verduras. Empratamos e listo para comer. Un xeito máis, amigos, amigas, un xeito máis de facer o raxo. Básicamente é o mesmo que todo, pasar por a tixola, un dente de allo, o único que fixemos foi aportarlle estas folliñas de mostaza que danlle un carácter e unha personalidade. Acompañado con este arroz aromatizado con todo ese aceite que sobrou dos pementos, non me queda máis que decir que isto vai a estar moi, moi bo. Facedeo na casa. Aproveitade estas novas ervas que veñen, estas novas plantas. Xa traballamos moitas veces ca mandioca e con estas novas cousas que van chegando, non? Isto é un descubrimento, para mí. A mostaza, de verdade, así en folla, non só para unha ensalada, sino para traballar con ela, pois poñer un exemplo, con un raxo, está perfecto. Vémonos outro día, vale? Un biquiño a todos e todas. Chao. Aquí non.